Conto infantil, María, con unhas ilustracións moi bonitas, diferentes, con uns personaxes singulares, non? A ver, que me... Ai, mira, a ver. As miñas mates, ui, ui, ui. Claro, isto ten máis miga do que parece. Miguel Tanco escribiu un libriño, un álbum ilustrado que se titula Conta comigo, no que a protagonista o que lle gustan son as matemáticas. Entón, ninguén entende. Decir, a seu pai gustalle pintar, a súa nai gustalle pues, bióloga ou científica. Todo mundo ten unha afición, un hobby, algo que lle guste. ¿No? Pero non suelen ser as matemáticas. Entón, pues, lle chama atención a todo mundo que a ela lle gusten as matemáticas. Pero as matemáticas di que son o mundo, que é un xeito de ver o mundo. Porque mires a donde mires, sempre hai matemáticas. Miras a un, pues, non sei... desde un tobogán, por exemplo, pois estás mirando unha curva. Si tiras unha pedra na auga, pois fai círculos concéntricos, fai, bueno, pois a ela parecelle moi interesante, entón intenta que a xente entenda agrupas obxectos, estás practicando matemáticas. E entón ao final de todo, pois trae nada, unhas nocións básicas do que son os fractais, do que son os polígonos básicos. Das traxectorias, dos conxuntos, do que ti decías, sempre que curvas, sí, sí, eu recordo cando era pequena que facíamos conxuntos, non? De decimos, "E pa que sirve?", claro, sí, facíanche, sí, mandábanche facelos, pero non che explicaba moi ben as cuestións prácticas, que o que falta, efectivamente. Faltas matemáticas para que nos gusten un pouquiño máis, saber a utilidade, que sempre é moi útil e que estamos continuamente cas matemáticas. Bueno, pois mira, pois máis pequerrechos, porque isto é pa pequenos. Bueno, é pa pequenos. Non, sino tan pequeno, moi rápido. Para explicar os círculos concéntricos e todo bueno, eso, non é para tan pequenos. Cando empezamos a practicar e a facer exercicios de matemáticas, gústame moito, xa o dixen desde o principio, as ilustracións son moi bonitas, lese moi rapidinho e trae os consellos de matemáticas, así que xa saben, Conta comigo, de Miguel Tanco, editado por Bululú.